moi compacto. Claro, mas ademais que son taquiños moi pequenos de terra, e daquela, rapidamente se secan, se fai moita calor. Este noite dalles a calor a planta, sabes? Claro. E de inverno, claro, é como, porque por abaixo ten polispán esta mesa, que tamén garda bastante calor, e daquela toda a calor que de inverno garda, durante o día, de noite transmitilla un pouco a planta. Hombre, tampouco non é que sea ningún milagro, pero que...